Saudos, benvidos. O 29 de marzo, por el Estea, celebra a súa terceira gala solidaria. Con nós, hoxe temos a María Dolores Losada, vicepresidenta da entidade. Benvida, María Dolores. Moitas grazas, Laura. Imos pola terceira edición, 29 de marzo, repetimos no Auditorio Municipal. Exactamente. 29 de marzo, ás 6:30 da tarde, convidamos a todos os ourensáns a que nos acompañen nunha nova gala solidaria que esperemos que non defrauda a nadie, porque témola preparado con moito cariño e queremos que vai a estar preciosa. Vamos a empezar xa a falar de entradas. Vale. Onde se poden adquirir? Hai unha fila cero? Como podemos colaborar? Vale. Na taquilla.com están á venta as entradas da gala. A parte diso, hai unha fila cero na que aquela persoa que queira colaborar ca asociación ou que non poda vir a acompañarnos o día 29 na gala, pode colaborar. A parte diso, se alguén ten algún problema ca compra de entradas, quero decir, que non manexe un pouquiño, digamos, as tecnoloxías e comprar online, que se poña en contacto ca asociación, que nos lle facilitaremos a compra das entradas. Vamos a repasar agora o que nos espera ese día durante a gala, e hai algúns nomes que aquí coñecemos moi ben, como é o de Tamara Pérez, que pasou por aquí. Claro. Fálanos un pouco de a quen podemos ver. Bueno, nesta edición, para empezar, temos unha novidade, que temos unha madriña que é Uxía, unha artista galega de moi ampla trayectoria e que, bueno, para nós é un luxo contar con ela como madriña. Aparte, é unha persona moi implicada no tema da diversidade e nos agradecémoslle moitísimo que nos acompañe. Os que temos fillos, teño que engadir, os que temos fillos pequenos, coñecemos a Uxía e a seu sobrinho Roy. Claro, exactamente. A parte desta madriña de luxo, temos a presentadora da gala, que vai ser Tamara Pérez, coñecida por todos, presentadora, comunicadora, cantante, bueno, eu penso que non fai falta moito presentala. No tocante aos artistas, pois temos artistas moi importantes. Temos 3 artistas invitados, que son Uxía, que vai a cantar na gala tamén, Magín Blanco, tamén gran artista, colaborador de Uxía e de moitos medios aquí, un dinamizador cultural en Ourense. E tamén contamos con Cerezuela, que é un artista producido por Fran Perea, que ven desde Castellón a cantarnos un single aquí á gala. Eses son os 3 artistas invitados, pero, como sempre, contamos con un montón de artistas máis. Os nosos amigos de Estudio Repenica e Academia Drop, que nos acompañan en todas as edicións, o coro En Armonía, o Orfeón do Carballiño, e 2 corpos de baile, un Mastrup e TICS, Espazo de Formación Artística. E temos outra actuación moi importante, moi especial, que son Joni e Fabián, tamén 2 artistas de aquí de Ourense. Entón, con todo eso e algunhas sorpresiñas máis que temos por aí agachadas, creo que todo o mundo se vai ir contento do auditorio. Hai que destacar o compromiso e a solidaridade de todos eses artistas. Exactamente, que estes artistas veñen desinteresadamente a colaborar ca nosa asociación. En algúns casos levan desde o principio das galas colaborando, só nos aportan, o sea, nos aportan traballo, esforzo, e nos estamos moi agradecidos, por suposto, non pode ser de outra maneira. María, é unha gala benéfica, o obxectivo é recadar o maior número de cuartos posibles, porque con esos cuartos que se fai despois? Bueno, en realidade, nesta edición tomamos a decisión de que todo o recaudado na gala vai a ser destinado a un proxecto que temos moi importante, que é cambiar de local. O local da asociación quedousenos moi pequeno, non é que este pequeno, é que xa reventou as costuras, e necesitamos cambiar de
de local. Entonces, sabemos todos que as reformas son caras, os alquileres tamén, entonces vamos a intentar recaudar fondos para ese cambio de local, porque temos un montón de familias que están en lista de espera. Penso que esperar por intervencións non debería ser, porque canto antes se comencen as intervencións, máis beneficios vamos a ver. Entón, ese é o noso obxectivo nesta gala, seguramente en algunha máis vindeira, porque a situación económica é a que é. É a que é, sí, efectivamente. E por outra parte, facemos un chamamento tamén ás administracións a que se mollen, porque en realidade, ti decías que as familias están en lista de espera. As familias xa non deberían ser atendidas por unha asociación, deberían ter un compromiso por parte da administración que se encargara dese labor que estáis facendo vos, o mesmo que outras moitas asociacións, non? En autismo, as terapias están asumidas desde asociacións, desde gabinetes privados, etcétera, etcétera. Porque os Sergas si ten unha atención temperá, si ten unha unidade de saúde mental infanto-xuvenil, pero son atencións puntuais. Puntuais. É que os nosos nenos teñen unha media de 3-4 horas de terapias semanais. Iso non pode ser suplido con unha atención cada mes ou nos mellores casos cada 15 días. Entonces, claro, non podemos agardar indefinidamente a recibir esas terapias, esa intervención especializada. Os beneficios de recibir esas terapias canto antes son moi grandes. Entonces, se podemos empezar hoxe, non vamos a esperar a mañá. E as familias eso tamén o saben, porque se nota moito a intervención. Con cuántas familias estades traballando agora mesmo? Cantos usuarios tedes? 40, bueno, non sei exactamente, algo máis de 40 familias que atendemos, pero que xa estamos por encima das posibilidades do espazo que temos. Eu son consciente, porque non é a primeira vez que imos ao espazo e vemos como o espazo realmente si se quedou pequeno. Sí. Claro, sí que temos, nos temos comunicado cas administracións, tanto o Concello, tanto a Xunta, incluso a Diputación, temos pedido axuda. Realmente non parece que a solución este... Que vai a chegar por esa parte, non? Vamos, ojalá, pero non confío nese tema, entonces xa nos temos que poñer en outro plan. María, cuáles son os servicios que se prestan? Sei que moitas veces te pregunto mesmo nesta entrevista, pero é necesario que nos escoiten as familias, que saiban que cando teñen un diagnóstico teñen un lugar onde acudir que os van a apoiar. Non só con diagnóstico. Se unha familia ten sospeitas, pódese dirixir á nosa asociación para recibir unha información que sea fiable e que lle permita encamiñar a súa traxectoria. Entonces, temos un servicio de traballo social que dá ese tipo de informacións, de familias que no colexio o pediatra lle fala de sospeitas, entonces nos explicámoslle como ten que facer, a donde se ten que dirixir, donde pode conseguir os seus diagnósticos e que camiños se lle abre. Familias que teñan diagnóstico, pois entonces si tamén as acollemos e facemos un estudo das necesidades desa familia, porque falo de necesidades da familia, porque aí temos un neno, unha nena, un adolescente que necesita unha intervención, pero a familia tamén ten unhas necesidades que desde a asociación intentamos tamén cubrir. Temos un servicio de acompañamento ás familias, de orientación, de información, temos terapias de terapia ocupacional, psicoloxía, habilidades sociais, integración. Facemos
estudios de cada familia, das necesidades, e intentamos acompañalos e ir cubrindo esas necesidades. Se é unha persoa que xa necesita unha orientación laboral, tentamos ofrecerlle algunhas salidas, algunhas opcións. Se o que necesitamos son servicios de ocio, tamén intentamos facer un ocio adaptado que podan disfrutar e aproveitar. Este ano temos unha novidade moi importante, que son os talleres de ocio que están financiados completamente por a Fundación Coren para as familias, para os nenos e as familias. Entonces, todos os meses temos, todas as semanas, taller de ocio, ven que están divididos por idade e necesidades dos pequenos, pero que permiten ter un espazo lúdico, ao mesmo tempo traballando habilidades que eles están adquirindo nas terapias. Que a verdade é que penso que está funcionando moi ben, estamos moi contentos. María, un placer como sempre, moitísimas grazas. A reflexión é que falas dunhas 50 familias, pero o certo é que ao final todas se funden nunha única e grande familia que é a de Por el Estea. Lembramos que están esas entradas á venta, que hai unha fila cero e que o 29 temos unha cita no Auditorio Municipal. Exactamente. Esperamos a todos. A ti. A todos vostedes, xa o saben, acabamos de decir, a venta xa as entradas e o día 29 esperan por todos nós no Auditorio Municipal. Moitas grazas por estar aí.